Non cambiaría nada, dixeno moitas veces, do que son nin do que fago. Chámome Ana Vila, son a labrega, nacín alá polo 69, dedícome, pois, digamos, á agricultura, entre comillas, porque, bueno, son gandeira, teño unha explotación pequena, dentro do meu traballo do día a día, pois, tamén teño un pequeno don que me gusta moito escribir. A tranquilidade que teño aquí, pois, bueno, axúdame un pouquiño cando estou ahora cas vacas, como neste momento, de pastoreo, a relaxarme un pouquiño das outras cousas que faz a diario na casa. Sigo na explotación familiar de toda a vida, antes deso estuve traballando fora, en un almacén de baterías de construcción, e por motivos da vida, pois, ao final volvín para a casa, non? A atender a meus pais e axudarlles, pois, ca explotación. Neso, pois, tuve que cuidar a meu pai, que botou 4 anos encamado por un ictus, atender tamén a miña nai, que tamén, bueno, ten os seus pequenos achaques, atender a casa, axudarlle un pouquiño ao neno e cuidalo tamén, o traballo da horta, o de axudar co marido cando andamos na herba, na ensila, na herba seca, limpar un pouquiño os arredores, é dicir, todos eses traballos que penso que antigamente se facían ou facíanos en todas as aldeas, mulleres e homes, non? O mellor de todo, pois, a tranquilidade, a naturalidade, o non estrés ou non agobio, porque si o temos, porque hoxe en día andas casi sempre a contrarreloj con todo, non? Pero eso de decir, bueno, pois teño unha familia, podo estar 10 minutos tranquilamente, pois, comendo con meus pais. O único que non me gusta o mellor deste traballo é o feito de decir, bueno, pois tes que, ou queres ir a algún sitio, e sabes que tes determinadas horas que tes que estar aí. É un traballo moi esclavo, está mal pagado e mal valorado por eso, porque nos consideran, pois, creo eu que nos consideran como algo que está aí, pero que non necesita que se vexa, non? As persoas maiores poden estar no seu fogar hasta o último momento, non? E penso que todo o mundo desexa estar no seu propio fogar hasta que non está, non? Entón, no rural teñen a ventaxa de que están na súa casiña, están rodeados de todas as cousas que eles tuveron. Pero claro, despois teñen ao mellor falta de servicios moi básicos na sanidade. Se estás nunha aldea algo apartada e estás só, pois dependes dun taxi, porque ao mellor non tes un bus. Claro, teñen uns inconvenientes moi grandes. O rural non é só unha paisaxe, é un traballo día a día, ás veces moitas vaguas, e se queremos que o rural vaya para diante, non é poñer fotos bonitas e dicir o rural é moi bonito, quédate no rural, non, é que nos poñan os medios, é dicir, que haxa uns autobuses que nos leven á cidade, que nos podan traer, que os nenos no rural sigan tendo a súa escola, que valoren o traballo que facemos, que nos paguen, digamos, o noso leite, a nosa carne, como a teñen que pagar, porque según suben os precios no outro lado, o noso é desde as 7 da mañá ás 7 da mañá do día seguinte. Momentos meus son cando ao mellor teño estes momentiños que estou soa, que están as vacas de pastoreo, aí teño uns momentos de relax para min. E despois, bueno, tamén algunhas veces ao medio da tarde, mentre o neno ao mellor está no ensaio de banda ou alguna cosa, pois teño pequenos momentiños que aproveito para min para desconectar dos problemas cotidiáns, dos papeleos, os meus soños ou as miñas ilusións, transformalas tamén escribindo, e nada máis. Non é o meu oficio en si, o meu oficio, pois, son as vaquiñas. O único que podo decir é que calquer persoa que teña soños, que teña ilusión, que os leva adiante, sin pensar nin no que dirán, nin dicir, non o vou facer porque me dá vergoña. Non nos debemos sentir nunca ter vergoña do que somos, nin do que facemos, o que sí, facelo sempre con humildade e con corazón,